Benvidos a Todo Mal, o programa que acabará levando un Grammy latino por esta cabeceira. Todo mal, vai na vida polo carallo arriba. Vou escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Falando dos Grammy latinos que se enfadaron Andy y Lucas. Perdona. Hola, ¿qué tal? No, ¿Cómo estás? pero esta ¿Qué parte tal da la presen- audiencia? A audiencia non teño resposta, non teño Si feedback pero agora nos mesmo. comentarios en YouTube pon que guapo é o tipo, que mal huele a rapaza. E como saberán eles? Verás na cámara como nos dibujos o Pero que chavesto verde. o que iba a dicir de Andy Lucas tiña que ver ca cabeceira, porque dixen que íbamos levar un Grammy latino e Andy Lucas cabreáronse porque nos invitaron ao Grammy latino de Sevilla. E ese era o... E despois eu a preguntar que tal, con todo o interés. Sabes que lle dixeron, non invitaron al Grammy Latino, se dixo o Lucas. Gordo. Ni siquiera a cena. Como, En serio? os pinchos, habrá que invitar. O que yo jodieron era os pinchos Invítame claro. a cena, invítame ao cubata de despois, sabes, como... Era bonito ver a Shakira e a Bizarrap con Andy e Lucas. Era moi bonito. Era bonito, Moi verdad? bonito. Ou con Cañita Brava. Cañita Brava é artista latino. Pero eu quería dicir dúos, joder, icónicos. É como se íbamos... Cañita Brava non son dous. É como se íbamos ti máis eu, tudo mal. Somos un dúo, nós. Home, claro, de feito, Andy e Lucas sepáranse. O día que nos separemos nós, caise o mundo a ninguén. Pero o día que nos separemos nós, que facemos? Eu xúntome co dos chunguitos que anda cantando por aí. E ti con Andy, E por qué? Porque, si, Andy ora é o tonto de Andy e Lucas. no, Si, en Andy Lucas non hai ningún máis tonto vos. Andy e Lucas foron, na súa momento, tuveron un éxito aterrador. No, tuveron dous éxitos aterradores. Sí, Sí. claro. Tuveron Son de Amores. E despois É tuveron... necesario. E despois... Tanto la quería, tanto que yo... E aquela de... Son sueños que son de verdad. Ese era Amaral. A que fuera real. Ou BBK. BBK. BBK é un... Un festival, non? Sí. Mira, como se Andy e Lucas foron a hormiguear a dicir que se separaban. Nós onde iremos cando nos separemos? A un programa de cociña de Gallega ou algo así. Mentre friten os xurelos, separámonos. Tú por tu lado e yo por el outro. Eu creo que ti e eu só podemos ir a un programa a decir que nos separamos. A onde? A un... Chiscaste mo ollo pero non pillei. Claro, porque non tiña o chiste. A veces falo, e depois penso o chiste. Non, é que non vixo tal agora, non sei que programa sai. Malo moito porque dixo che unha cousa e dixme no. E non dixo outra opción. Sabes, pero bueno. É que estaba pensando, antes había uns programas que pola noite que ti chamabas e que resolvías un puzzle ou unha sopa de letras, Sí. que eran moi fáciles, pero ninguén acertaba. Aí é onde tíamos que ir nós a separarnos. Ao teletexto. Ese é o noso nivel. Ímonos separar ao teletexto. Uns píxeles aí. Porque a Andy Lucas tamén lle pasa unha cousa que che pasa a ti. Andy Lucas pregúntanlle quen é Andy e quen é Lucas? E a ti dincho, onde deixaste a telejaita? Eu te pregunto, onde deixaste a gracia? Non sei que... Ti és tonto. Que capacidade teño para ofender muchísimo. Sin mirar necesidade de nada. E vou te dizer unha cousa, sería unha putada que nos separáramos ti máis eu. Porque deixarías de ducharte e apestas e a xente diría, mira cual é a realidad. Perdona, non me ducho por vir aquí. E cando nos separemos vou salir no nos diario dicindo porque nos separamos, porque cheiramos. Mentira. Non é por eso. Porque ahora Bueno. mesmo estou sudando bastante. Que me viaxe da estufa aquí nas costas. Estou sudando como un puerco. Porque a min, no inverno, o que máis me gusta é sudar. Entendo as das saunas. Sabes, que en Noruega e por aí hai saunas porque como non sudas... Incluso hai saunas en Culleredo. Sí, Non fai mira, falta ir a... hai saunas en Culleredo. Sí. Joder, non sabía. Xa me gusta ir a Culleredo. Pero que a sauna é unha porquería. A mí gústame respiras. Eu non respiro na sauna. Non hai que levar pinzas, era Pois eu piscina. non respiro nas saunas.
Bueno, o caso, que me gusta sudar no inverno. Isto de que te pon na cociña de ferro, empezas a sudar e dis, fai demasiada calor aquí. E que? Sempre hai un idiota que di, ai, non tender moita calor aquí. No! Non veñas, joder. Pasa unha cousa nas saunas e estas mierdas dos spas, que, claro, meteste nun sitio de moita calor e despois recomendanche que te metas nun sitio con hielo. E é como, e pa qué? Ahora mesmo, como se me falaras de física cuántica. Spa, frío, calor... Coño, que se te metes en moita calor, podes dar un vaído. Entonces dinche, no, pero métete en hielo, en agua fría. Pero que tontería é iso? Buah, os vellos meten os pés na cociña de ferro e non lle pasa máis nada. Estás dicindo que tens que chegar onde o teu abuelo que está mellor así apoiado na cociña de ferro e botar un caldeiro de agua fría por riba? Home, Quería ver eu o experimento ese. Como mezclar a Coca-Cola cos mentos, non? Sí. Bueno, e agora que xa falei o que queria falar, que tal estás? Estou moi contento. Guai. Porque temos a suerte de estar vivos nun momento top da historia e todo o que vai a vir agora só poden ser sueños, cousas bonitas e ben a Navidad. Ai, gustache Navidad, non? A mí sí, Por que? porque me dan vacacións. E se me dan de non traballar, gustame moito. Por iso me gusta o INEM, que tamén me dan de non traballar. E non que se chaman, che queres ir traballar? Non, pois me anotei ao paro. Vale, pois... nada máis, verdad? Podo falar xa as miñas cousas. Tengo moitas cousas para contar, pero mételle ti das túas. Eu vou contar a primeira. E a primeira é para... Eu vou dicir vacilar, non, para joderte a ti un pouco. Que quero vos enseñar, que xa sabedes que son fanática de enseñar whatsapps que me chegan, sobre todo que me chegan, non me gusta enseñar os que mando eu, por lo que sea. É Entonces, raro, co egocéntrica que eres. xa, pero xusto nesto perdería moito moito de todo. Quería dicir, quedeime atascada. Non pasa nada. Querías enseñar un WhatsApp que che Quería mandei eu. enseñar un WhatsApp que me mandastes ti. É raro, porque mando che poucos e normalmente é este. Sí, Gravamos claro. hoxe. Sí, Imos a sei onde. emoticonos, é verdad. No, emoticonos non, este. É o emoticono de OK, sí. É verdad. O outro día dixo unha persona, no traballo afearonme que non contestaba. Dixen, hostia, eu como o mellor amigo, digo, quedamos hoxe para non sei que tal. Non usamos outro. Pois mira, ás 9 da noite mándame unha mensaxe o señor Telejaita. Claro, para que me escriba ás 9 da noite xa é raro, pero ainda por riba escribeume cas consonantes e as vocales intercambiadas. Bueno, eso porque os meus dedos Son máis gordos dos son normales. brasileños e gustalle a samba. E ademais da samba gustalle os cubalibres ao señor que maneja os dedos. E entonces a veces vanse letras. E mándame un WhatsApp que pon acabouse o vaguerío. Creo que queres dicir vaguerío. Sí. Vale. Acabouse o vaguerío, hai que facer pasta. Que quero un tractor. Sí que sona a min. É verdade que estou chalado con tractor. Por que queres comprar un tractor? Porque son preciosos. Pero tes ese soño desde sempre. Bueno, non é desde sempre. É de un tiempo a esta parte. Quanto tempo esta parte? Ai, xa fará 2 anos. 2 anos, mi má. Ou 2 meses. É que o tiempo está relativo. Eu quero un tractor, porque me gustan, son Donde preciosos. vistes un tractor tipo que queres ver? Joder, pola rúa... Na rúa vistes un tractor? Bueno, vale, non era En rúa. Santiago. No, sí. Na Carreira do Conde. Na miña aldea, o meu veciño ten tractor. Vistes un tractor? Eu non, eu vexo moitos tractores. E sempre ver no coche, e sempre me fijo na Escoita, vais tecnología. dicir a verdad? Estou xogando a Farming Simulator. Vale. E gustan os tractores. E como son de Santa Comba, pois teño aí esa venita de que me gusta o tractor. E estou logo con un tractor. Pero foi que son chulísimos. Vale, estás xogando a un xogo gratuito, de descarga gratuita seguramente? No, de pago. É de pago. A ver, ese xogo hai que compralo. O que pasa é que ti podes facer unha cousa que non é legal. Ah, vale, porque non e vamos xogar a... gratis. Que non vamos a animar aquí a xente a Eu piratear. non vou animar a ninguén a que piratee, pero se me piden páginas, yo tampouco podo non pasarlas. Entonces, que aí biches un tractor e agora queres comprar un tractor. Vale. No, vino no. Levantou as ganas de pasión que Pero ti sempre sabes tiña pola unha cousa? ingeniería esa agrícola, esas máquinas fuertes, duras, grandes. Vale. É que nunca conducín un tractor. Bueno, Que mellor teña máis temos algún anos que a Paul. seguidor ou algunha seguidora que ten un tractor e che deixe conducilo. Ai, por favor. Ou unha cosechadora. As cosechadoras son a puta hostia. Pero mira, As grandes e teñen a tolva e botan aí, fuá. ti sabes para que valen os tractores? Sí. Para traballar. Para traballar menos. O No. tractor quítache traballo.
Así había que facelo a man, todo. O que pasa é que ainda non sei que trator quero. Porque o New Holland é bonito. Pero é máis así común. O Fendt tamén me gusta moito. O Kubota é máis pequeno, que tamén me gusta. Vamos a ver, escoítame. A mí, para empezar, a mí fálame de colores. O azul, o New Holland. Vale, é azul. ese sí. E É un despois, azul moi bonito. se ti agora non te dedicas a traballar a leira e cando compres un trator tens que traballala, vas traballar máis. Non é que che quite traballo, vai che dar. Non sei se me explico. Xa, pero vou ser feliz. Ah, bueno, pois lá xa está. E non é a felicidade que buscamos. Ti vas aí no teu trator. Bueno. E sabes que ten un bo trator? Que fai moito ruido e non escoitas aos gilipollas. Eso está ben. Eso está de puta madre. Vas aí Pero escoita, non podes escoitar todo mal. Pero xa o fago, para que o quero escoitar? Coño, axe, é verdad. E podo ler os comentarios, vou no trator, ao mellor estou, hostia. Escoita unha cousa, Unha bella. E ir nun trator é como ir a cabalo, podes ir borracho nel. No cabalo non podes ir borracho. Bueno, pero a xente fai, non? Ah, bueno, tamén non fan no coche, pero es que ten que ver. No, o trator ten que ir pola carretera, hai que ir cumplindo todas as normas. A mí contarme unha historia dun fulano que o cabalo xa sabía o camiño do bar á casa. Como sempre marchaba inconsciente, levaba o cabalo só para a casa. Oh, que boa. Sí. Ostras, que bo cabalo, sabes, te valía su peso en oro. Valía como un trator. Vou a enseñar eu a tratora que me leve borracho á casa. Bueno, queres me contar algo? Por favor, quero un trator. Vale. Pero quero un chulo, guapo, grande. Eu creo que xa está. Xa vale, pero... Quero dicir, para falar de tratores, a xente pode ver o agro na TVG, non fai Me falta... falan pouquísimo de tratores. Bueno, dame igual, xa está. Isto Hai se pouco acabou. contenido de Este tema tratores. se acabou. Vale. E hai un programa que se chama O mellor trator do mundo. É verdad. Quero che dicir. Botei polo New Holland. Dixe, continua, perdón. Queres me contar algo? Ou conte cho? Contame cousas, contame Veña. cousas. Vouche contar que fai tempo que non falamos de algunhas noticias da actualidade, vale? Isto que che vou dicir agora pasou en Santiago. Dúas rapazas quedaron encerradas nun gimnasio e pasaron a noite ali. Ai, pobriñas. E gusta moito porque o titular pon la rocambolesca aventura de dos jóvenes que se quedaron encerradas, entre comillas, en un gimnasio de Santiago e pasaron la noche allí. Por que o entre comillas? E por que de rocambolescas? O periodista mellor ten moita gana de darlle bombo a algo que non é nada. La rocambolesca aventura! Pechou a verga e quedaron dentro. Pois non hai nin rocambolesca, nin aventura, nin nada. É unha porquería. Despistáronse. Pero, oi, é que de encerradas, entre comillas, é como encerradas. Estaban encerradas, pero se abrían a porta podían salir, non? Algo así, porque os Claro. comillas... Estaba a porta aberta, pero tiraban para dentro en vez de para fora. E entón estaban encerradas. Cuidado. Encerradas en su propia ignorancia. Cuidado, porque este gimnasio pecha a 1 da mañán. E que tens que fazer no gimnasio a 1 da mañá? Bueno, isto deixoume máis loca que quedaran pechados ali. A 1 da mañán pecha o gimnasio. Sabes, como te quedas encerrado? A que hora foches ao gimnasio, por favor? Ah, iso sei para que é. Para que? Porque ti, parece ser, isto contaronme que eu de ejercicio nada, que ti se faz ejercicio e tes un checho músculo. É que? Entón, claro, ti vas a 1 da mañá, fanca, e depois pa xente cler. Todo hinchadito. E eu, hostia, que fuerte está moncho. Claro, vas inflado, non? En vez non como facemos normalmente, que vamos a comer churrasco e depois imos inflados pero da barriga. Hostia, que gordo está cosando, que acabo de comer 7 kilos de churrasco. Pois, esta noticia fixome reflexionar de que tipo de persoas son estas dúas rapazas, non? Porque nos gimnasios sempre hai uns tipos de persoas. E como ti nunca foches a un gimnasio, gustaríame explicarche os tipos de persoas que van aos gimnasios, vale? Seguramente identificas a alguén con algunha destas características, vale? Vale. Sabes cal é o mellor trator? Te digo, perdón. Mi madre, como está o tipo. Sabes cal é o mellor gimnasio? Cal. Un trator de leña. Por iso che fai falta un trator, porque aforras no gimnasio, aforras en calefacción, aforras en todo. Continúa. Tipos de persoas que van aos gimnasios. Está o colaborador de Sálvame, que bota no gimnasio 4 horas falando. Sabes, estes tipos que din, "Buau, xa estuve 3 horas no gimnasio", sí, pero estuve vendo, estuveches 3 horas e media de parloteo. Ese é meu pai.
Pois... Vale, vas a identificar a todo o mundo, vale? Se meu pai me parte fallado porque xa mo dixeron teu pai bota ali 4 horas non o vin arrimar só a máquina nunca. É un Kiko Hernández, sabes? Sí. Dale 4 horas... Pero falamos. eses vou che dicir unha cousa, ou polo menos no meu caso, veñen moi contentos para a casa, Home, claro, porque van a socializar, o que pasa que dá Claro. vergonza ir ao centro social. E veñen duchadillos, porque eso si meu pai só fala, pero duchas igual. Claro que Porque unha cosa non quita a outra. Hai moita xente que vai ao gimnasio tamén pola ducha. Sí. Verdad? Sí. Eu unha vez, cando íbamos á universidade, botamos cálculos, porque como como ibas na universidade, facíanche un descuento moi bo. Salíache máis barato facer o chollo e só ir a ducharte que ducharte na casa. Joder. Co que Mira, gastabas de auga e de butano, Pois, gran consejo para a juventude. e vos duchar ao gimnasio. Despois, outro tipo de persoa que vai aos gimnasios, chamelle o Rayo McQueen. Está xogando, pero el pensa que está a competir con todo Cristo. Sabes, en plan, corro máis que este, levanto máis que este... E é como, mira, estamos aquí de carallada, José Luis, isto son películas, tranquila. Pero o Rayo McQueen sí que competía de verdade. Coño, pero son películas. Ai, verdade. E son xoguetes, e son coches de xoguete. Non son coches de xoguetes, Bueno, son coches reales que falan. O Rayo McQueen como era? Que vai a competir? E non- Que el vai a competir. Pero ninguén compite contra ele. Ninguén compite porque son Sabes películas. onde pasa iso tamén? En algúns traballos. Que hai algún traballador que é como eu fago máis que nadie. Moncho, aquí estamos a facer o mínimo para cobrar a fin de mes. Ti si te queres amarjar a cabeza e sudar, alá ti. Pero sí que é verdad que nos gimnasios pasa eso, porque eu escoito aos meus amigos e di hai un ali que levanta 200 kilos. Eu creo que para o mes tamén estou levantando 200 kilos. A ver, a necesidade. Sabes que levanta 200 kilos? Un tractor. E non tens que andar con esa mierda. Espero que non vais estar toda a hora co tema do trator. Sí, que vou, sí. Vale, despois, outro tipo de persoa que vai ao gimnasio. A este chamelle o chicote. Porque as mezclas que fai nos batidos son propias de pesadilla en la cocina. Sabes, que hasta hai algún que leva tupper. A ti non se ten pasado de ver incluso xente que vai co puto tupper de arroz con polo eu que sei, ao mercado, ao espolón, ao centro comercial. Nunca A ver, di que Fran Belo ben co tupper a oficina e o cámara diante de todos, que era o que estábamos pensando, non? No, joder, pero tiña visto xente, incluso, imagínate, vir de público ao programa e como, sabes, como son mazas e tal, pois levanse o seu arroz Sí. con polo e tal. Pero isto vino en 1000 sitios. Eu vin un amigo meu ao salir de festa, cando volvía, cando estaba a volumen, no coche desde Santa Comba a comer. Claro, Porque non lle daba tempo, senón. E despois o tema dos batidos e todo isto é Sí. como... Cando dixeches o que había un tipo chicote, pensei que era un fulano que levantaba e pois salía fora e dicía acabo de levantar 25 kilos! Que podían totales fora, sabes? Estaría moi guapo. Estaría guai. Pesadilla en el gimnasio. Vale. Podelo facer ti, que vas ao gimnasio. Ah, verdad? Ese día no gimnasio. Sí, é verdad, e os demais, non? ¿Tú te crees que así se hace una sentadilla? Despois está... Bueno, este é un pouco heavy, vale? Pero esta persoa chamelle o camión de basura. Porque por onde pasa, apesta e queda cheo de merda. Sabes? Esta xente que deixa todo sudado, que non pasa un trapo despois e así tejiñente e tal. Bueno, pois eso. Creo que non hai que opinar moito máis sobre isto. No. Despois, o seguinte tipo de persoa é o influencer procis, que leva un 0,0000001% de comisión nunhas mallas e está todo o puto día facéndose fotos. Yo non soy. Despois está o aspirante a actor porno, que berra máis do que levanta. E falamos de peso. Claro, e falamos de peso. Despois está o Mario Casas del Palo, buscando excusas por todos lados para quitar a camiseta. Despois, o Premio Nobel de la Mierda. Todo lo sabe, todo lo entiende. Venche a explicar como se fai a sentadilla, como se levanta a pesa, como se fai un su puta madre, un burpee, un de todo. Eso chamase monitor. No, pero eu digo cando é un de que está... Un cheiñas e tal. Un cheiñas, joder, un que vai como a ti. Despois está o Jack Daniels, que é un fulano que se anota ao gimnasio solo para organizar cenas. É verdade, eso pasa, sí. Para poder ter con quen salir. E despois está o tipo Tinder, que vai ao gimnasio a buscar match e o único que lle din é next. Oh,
Cantos conceptos en inglés. Vistes? Vale, acabastes. Creo que sí. E ti cal eres? Eu, todos. Soy todos en uno. E ti eres a... autista. O tipo que vai, esa xente que vai ao gimnasio e non fala con ninguén e que só vai ao seu e non quere ni que lle fales, ni que lle molestes, ni que lle toques, ni nada. Sí, sí soy. Vale. Despois, vouche dar un titular que a ti seguramente che guste, vale? Que ven compraron un tractor. Sabes que despois de 20 minutos xa é aburrido, verdad? Ai, el tiempo lo decide. Haberá en comentarios joder, es pesado co do tractor ou guau, como mola do tractor. Sí, a xente está loquísima. Haberá unha palabra máis bonita que tractor. Tractor. Si tes un fillo e chamas tractor, ¡fua! Haberá gente que se chame tractor. Non creo que che deixe lei. Ora quero ter un campo a chamarlle tractor. Mira, Kiko Rivera convértese en adestrador do Depor nun famoso videoxogo. Vamos a ver, é que non sei, non conozco esta noticia, pero volve a ser o mínimo. Os periodistas andan un pouco flipados. Kiko Rivera xogou a FIFA co Depor. Algo así, non? É que non sei como é a noticia. No, creo que foi nun online ou algo así, non sei. O FIFA xogos online. Pois pode ser. Pois mira tipo lo que é, non? Kiko Rivera... Que é entrenador deportivo, Si se pon Kiko Rivera de entrenador do Deportivo, non fai peor. Digoche de verdad, ainda que se poña de dianteiro centro, non fai peor. Pero ti sabes que Kiko Rivera foi xogador do Real Madrid moi bueno, ademais. No, que botaron aos 15 días. O de moi bueno me tiño eu, pero xogador do Real Madrid, sí. No, pagou a Pantoja para que estuvera na canteira do Real Madrid. Ah, sí? E chegou un momento que dixeron, mira, que non tes tantos cartos. Pensei que fora un poquito de mérito. Sí, de mérito dos outros. Mérito dos cartos. Con cartos pode ser todo. Pois nada, que ahora xa sabes cales son os problemas que ten o Deportivo, vale? Sí, que non lle marcan un gol a ninguén. Vale, ahora sí, ahora vouche contar unha noticia que che vai encantar. Pero fai-me gracia que Kiko Rivera hasta nos videoxogos pasa pouco traballo. Porque é entrenador do Deportivo, ni siquiera se paga a xogar. Polo menos na vida real non, pero no videoxogo ando co tractor e fago cositas, este cabrón. Vai-che gustar moito esta noticia. A ver. Los clubes de pajas también llegan al País Vasco. La nueva moda se instala en España. Non pillei. Ahora en España hay clubs que se llaman los clubs de pajas. De pajas, de masturbación masculina. De peras? Sí, clubs de peras. Entonces ti, Como gana moitísimo. atende, porque pagas unha suscripción, igual que a Netflix ou a HBO ou a lo que sea, ao gimnasio. O sea, van a empezar a cobrar por masturbarse. Yo ya me quito de todo, me bótome fora do mundo. O único que te llamo gratis e divertido. No, pero porque vas e che masturba outra persona Vale. ou podes estar diante de xente. O sea, ti podes masturbar ti mesmo tamén. Ti é un bar, vale? Que ti pagas unha suscripción por ir. Eu nese bar non vou pedir tapa, polo que... E ti chegas e ou te masturbas ti ou te masturba outro señor. Pero sin pedilo. Home, si vas... Claro, si vas tens que ir aberto a todo. Eu entendo que sí, non podes claro. dicir, sácate de aí ti. No, tens que deixar. Igual podes escoller, en plan, tú no, e que él, non sei. Pero bueno, é un club de pajas. Que che parece? Está moi de O moda. meu club das peras parece que non Entonces, ganamos nada. Estás pagando por... Porque- Claro, é unha forma moi... E é porque é de pajas. Porque unha vez que estás a pirola fora, No, eso sí que no, non solo é de... aí poñe o seu límite. Ah, E e que creo hai un que... árbitro. Fuera. E non sei se che permiten bicos. Oi, un club de pajas, parece moito outro club. Non sei se o permiten, pero solo para pallas, para peras. Solo podes pajearte. Ou outra persona, sabes? Que che din, das porque ou ti mesmo ou outra persona. E pagas por eso. Que é unha forma moi romántica de chamarlle a ser un perero. Joder, pero é que o concepto de pagar por facer esta pera non me acabo de entender. Pero tamén xa fai outro home. Ah, E, gustame moito que a noticia, bueno, que sei, cada un, bueno, fai o que sale dos collóns se queren pagar por eso. nunca pa. mellor dito. Exactamente. O bar de peras, que se parece moito a un viño que hai o Valdeperas.
A mí non me acaba de convencer. Porque... quería dicir que, claro, é só para homes. Pero justifícanse moito os que van en dicir, que non somos homosexuales. E é como... A ver, que... pois eu xuraría que sí. Sabes, é como, non, eu son heterosexual, moi fuerte heterosexual, e os meus amigos que van tamén, non somos nada gays, e é como, mira, señor, e si, e non pasa nada, e a tope. Eu nunca conocín a ninguén que tuvera que dicir que era moi heterosexual. Hai algo falla. Sabes, é como, non anda Bertín Osborne por aí dicindo, eu son heterosexual, no. Bueno. Non sei que anda, con outras palabras, pero sí. O sea que o Club das Peras vas ali, mastúrbaste ou mastúrbante e pagaches unha cuota e vas para casa. Mensual ou anual? Sin poder follar. Sí, sin follar, non. Eso xa son outras como vidas. Isto, a sociedade cada vez vai a peor e a peor e a peor. Estás pagando e ni siquiera follas. O sea, xa estaba mal o puticlub, pero hostia, está ainda peor. Bueno. E se fan, por exemplo, se fan un de chicas, sería o Club de Dedos. Cuidado que hai dedos con pica-pica. E vais a podes un follón. Por que todas estas tonterías sempre son só os homens? Pois... Non te das cuenta de... Sí, eu moito, pero as contas son desvás. Non, tamén me dou conta, como... Sempre que vemos unha armalada, non só para homens. Será unha excusa para o mellor que poidan ir a un bar os do Celta e o Dépor a ver o partido sin sentir vergonza. Non estarás indo a ver o Dépor ou o Celta. Non, eu vou ao Club das Pajas. Eu ali que me masturben porque é como unha tapadera. É unha tapadera para poder ver o Celta tranquilo. Eu o que te quero dicir é que teño un slogan para este sitio. Teño o slogan para o Club das Peras. Que é unha frase que vasme dicir se escoitaches algunha vez, pero que escoitei no outro día e pareceume preciosa. A ver. En perfecto galego, que é Dios os dea sansiños e escolleitos. Me parece unha frase moi bonita. Sí. Eu ao Club das Peras puñería de nombre Salpicón de Marisco. Por que? Porque salpicas sempre e cheira a marisco. Cheira a marisco? Non sei, eu que É que eu foi moito tempo que... Hai que falar 15 minutos que... Antes de chegar para aquí... Teño unha idea. Vou poñer as gafas para ler o móvil. Que non é que non lea, é que depois dá-me a cabeza. Eu poderia ler sin as gafas, pero depois dá-me a cabeza. Compénsame que me dá a cabeza. A ver, lé. Teño unha idea para facer. Creo que temos que organizar nós, porque Galicia estáse deixando ir moito. Vale. Entón temos que... O gallego ten unha cousa, que se pon á frente das cousas. Bueno. Por iso hai festas en Galicia, porque se pon alguén á frente. Sí, é verdade. Ti vas ao mellor, eu que sei, a Andalucía non teñen festa, porque ninguén se pon á frente. Ou das todo feito ou nada. Entón, o gallego tens que poñer á frente, nós poñemos á frente. Temos que organizar a Eurovisión gallega. Eurovisión galega. Porque como ninguén nos deixa ir a Eurovisión de normal, non podemos ir á vosa, pois facemos a nosa propia Eurovisión. E vai haber churrasco e sardiñas para todos. Pero escoita, tío, que queres é unha verbena popular, ao mellor. Pero a outro nivel. Porque se estás metendo sardiñas, churrasco e as tanxugueiras, Non, eso de toda a puta vida é unha mullada. As tanxugueiras perderon a súa oportunidade. Isto non vai de tanxugueiras, isto vai de música. Perdón, que non quería dicir eso. Vamos fazer Eurovisión galego, entonces. Traemos o palco da Panorama, nun campo da festa, céntrico. Lalín ou así, que lle quede das man a todo o mundo. Entonces, no palco da Panorama pasan todas as orquestas de Galicia. Orquesta. Vai, te queres facer Eurovisión só de orquestas. No, bueno, se hai algún outro artista, pode pasar tamén. E pasan todas as orquestas. E todos os artistas que eles queiran. A cantar unha canción. Unha. Propia ou versionada? Eu aí non me meto. Eu aí, cada un que trae o que queira. Agora, despois, ao mellor, o jurado valore e di, hostia, que esta canción era deles. E no palco da Panorama tocan cada un unha canción. E despois, ao que baixen, votamos os que estamos ali. Todo o público que vai. Todo o público vota. Que está comendo sardiñas de churrasco, vota. Claro. Vale. Aí imos dar servilletas e levantamos a man. Que che pareceu a Olympus? Que che pareceu o Grupo Bomba? Vale. E vas levantando a man. E despois tamén vai haber un jurado profesional, composto pola xente que máis sepa de música.
Galloso, porque máis música que Galloso Bueno, non veo non ninguén. chapou ninguén nesta vida. E xa estaría. Bueno, Mercedes Peón, Cosacho. aquí está traballando pouco e por dar unha salida a Mercedes Peón. Vale. E Budiño. Dixeste só por dicir, non? No, Budiño sabe de música. Vale. E depois, así, de música de orquestas, que pode saber? Pois alguén que non estuvera na orquesta, porque se sabes algo de, sabes de aí disparado. Vale, entón, o que gana, leva o palco da Panorama para casa. Perdona. Porque a Panorama cambia de palco cada ano. Ah, Entonces- eso é verdade. Bueno, se non é cada ano, é cada 2 ou cada 3. Entón, ese queda allí para o que ganou e a Panorama que ten outro para eles. E creo que é unha festa increíble. Se en Eurovisión se dá ao que ganou o micrófono de cristal, nós imos lle dar o vaso de tubo. Que é máis fácil de topar o de cristal que o micrófono. Sí, é E verdade. pareceme unha idea maravillosa. É a Eurovisión gallega. Eurovisión galega, vale, pero te daste conta que se chama Eurovisión porque é de Europa. Hai cambiado o nombre. Bueno, tamén se chaman fondos europeos, xa gastámonos aquí. non hai que ir a Bélgica a dar 20 euros. É un nome, Eurovisión galega. Vale, Eurovisión galega. Pois chamolle Galevisión. Vale. Vale. Buah, lá vais a la hostia. É todas as E orquestas. tamén hai que votar así, claro, hai que mola voz de 12 points, Ai, é verdad. sabes? Vale, pois cada concello vai a ter Un representante. o concejal de urbanismo e vai salir o concejal de urbanismo e vai a decir Orquesta Marbella, 12 puntos. Porque o idioma estranjero que usamos aquí é o castellano. E depois o alcalde de... o que sei? Sí, de De Vilachao. Belín. O alcalde de Belín. No, o alcalde non, o concejal de urbanismo de Belín. E o do Limón. 3 puntos. Pois eso está ben. Moi ben, Eu creo que está, güey. Eu creo que está ben. Pasa que, claro, habrá que meterlo en algún sitio porque vai chover seguro. No, que facemos en verán. Ah, vale, non vamos facer estas normalado de facer... Claro, claro. De facer, por exemplo, o carnaval en febrero. No, no. Que só é normal que non se lle ocurre a ninguén. Bueno, a ver, é que... Eso porque quero dicir ahora enseñando o pechito como no gimnasio que quitan a camiseta, pero o entroido normalmente era para poñer máis roupa e ir cantiño. Eu entón estaba ben que fora en febreiro, porque vas te poñer ti un disfraz de gorila en junio. Sí. Sí, é porque raxías todo. Eu porque vexo nas verbenas moito gorila lá. Porque non é disfraz. Ah, vale. Eurovisión galega, Vale, por favor. Eurovisión Galega, ten que ir a anotarse, a Eurovisión Galega que avise. E, sobre todo, bueno, hai que dar a volta ao do xurado, creo eu. Eu creo que o xurado deberíamos ser, ti máis eu, Majalloso. máis galloso. Ti é máis galloso. Buah, tremendo trío. Ua, trío de votar. Eu creo que é unha idea bastante boa, que aí hai Vale. hai cartos, Gústame, e gústame. se a gente quere poñer para a Eurovisión galega, a Panorama xa pon o palco. Sí, porque xa está faladísimo. Joder, tamén a promoción que ímos dar á Panorama, que non se sabe nunca nada dela, que Verdad. hai moita xente que non sabe que é a Sabe Panorama. que existe. Vale. Eu levo unha tortilla. Ah, bueno, entonces vamos todos. Joder, ti que levas? Aquí vou- te de criticar, Eu vou eu. Esa é verdad, a Me xente cago. quere verche tirarche huevos duros. No. E morrear comigo. Sí. Vai estar Martiño Rivers debaixo do palco dicindo ai, vai, morréame. Mira, vamos con as consultas, bro. Vale. Aquí teño un xogo, pero igual é moi largo, hai mellores consultas. E deixámoslo para o final, e se non colle, borrámoslo. Tens que contar todo a xente. Sí, eu conto todo. Vale, Eu xe fixen caca. imos cá... Hostia, pois, sabes que a mí unha vez... Sí, creo que nunca lo sabe, que dixeches, hoxe, caguei, non? E ti sabes que hai médicos que din que tens que cagar tantas veces como comes. Me cago en Dios. Me cago en Dios, como si almorzas, comes algo a media mañán, comes ao mediodía, merendas e cenas, non che queda nada. Eres hostia, eres unha máquina de movimento infinito, trajando e cajando todo o tempo. Oh, flipes, Acojonante. Hostia, pues mira que eu pensei que, como decirlo finalmente, iba de vientre con regularidade, pero hostia, tanto, me cago en Dios.
E a veces que fago, por exemplo, se vou abaixo e vou á alacena e collo un cacho de chocolate, teño que botar un peido. Que non é comer, pero algo. Un peido con un peido con raspallón, por eso. Ai, merda. Bueno, é igual, consultas, vamos que as consultas. Pensei que ibas contar unha historia toda de cajar. No, por favor. Que lista, Hombre, vamos agora con consultorio da doctora Cabeza e enfermera Fuego. Queres cambiar? É o último día que se pode cambiar. Podemos cambiar. Podo cambiar e ser igual doctora, pero ser doctora Fuego. O sea, pero ser o título mellor e joderme o meu nombre. Si, moi así. Total, que verdad. E toma a miña carteira tamén, toma, levas a sanitaria, levas todo. Tía. Venga, cambio, pois eu sou a enfermera Ladillas. Podes ser a enfermera Pereira. No, eu quero ser a enfermera Ladillas. Paperas eu teño na casa. Vale, pois cambiamos os Sabes o papeles. chiste de paperas? No. Doutor, teño paperas, pero se cando teñes pa plata non sabes Vale, eu agora sou a doctora Fuego. E eu a enfermera Ladillas. Vale, pois xa está. Preferí que foras a enfermera Pereira. Que non? Bueno, vale. Joder, tens que mandar todo, yo me jodeches o nombre. Total, a mí mañana olvidas. E chego aquí e dime, eres a enfermera Pereira. E digo, che, vale. Así me vas con todo. Vale, pois vamos a hablar logo. Primeira consulta. Por que se non me fai nin puto caso me sigue gustando? Son parva, ainda por riba de negreira. Vale, porque así escrito parece que é sobre ela misma. Ainda por riba son de negreira, todo me pasa a mí. A verdade que non entendí, ainda por riba de negreira como... Ela debe ser de Santa Comba e hai certa rivalidade. Ah, sí? Entonces debe ser, ainda por riba o cabrón gústame, pasa de min, cada vez gústame máis, ainda por riba do pueblo rival, digamos. Non sabía, negreira máis Santa Compra non se malo. Cando ia... Sí. Aí Teñen disputas. teñen refranillos e todo. Refranillos. Sí. Hostia, sabes algún? Xente da baña de Negreira, postiñeira e preguiseira. Miña abuela canta unha canción que é Miña nai me casedes do araño para baixo que non quero ser veciña das peixeiras de Rianxo. E se acabamos de facer unha promoción en Rianxo, non deberías haber de... Pero acabouse a promoción xa. Xa fixamos o traballo, chao. Non. Ai, que puseste nerviosa, non... No, quero dicir, vamos a atender a rapaza. Son broma. Vamos a atender a rapaza. Por que o chaval non lle fai caso, vale? Entonces, Eso atrae. e é de Negreira. Eso tamén atrae. Eso atrae, claro. Entonces, vamos a ver. En Negreira hai un moi bo gimnasio de crossfit. Sí. Un gimnasio de crossfit buenísimo. De verdad? Estás un amigo lío algo. Sí. Vamos a ver, eu quero dicir unha cousa. O chaval, ao mellor pasa de ti, pero o chaval está cachondo. Iso é innegable. Se o chaval está cachondo e te lo queres zumbar, non hai nada que facerlle. Ora, non é o mismo que che guste, en plan... Ai, como me gusta. Que dicir, ai, como me gusta. Entendes? Esa actitud nunca. Nunca esa actitud, claro, ti podes gustar, podes querer zumbártelo, pero en plan, me gusta. Non en plan, non sei se me estou explicando. Sí, perfectamente. Vale, entonces, eso solucionado. No, pero vale. Eu, cando... Estou me tirando os pelos. Eu, cando un chaval pasa de ti, pero che gusta igual, tens que imaginar que é... Eu o que fago é imaginar que é un cartel da Superpop, un póster da Superpop. En plan, gústame, pero para estar nunha esquina decorando. Ti levarías un póster da Superpop á casa de teus pais, ou ao cine, ou de cena? No. Pero justo che poterei nunha esquina. Pois iso é que hai que pensar cos chavales guapos que non che fan caso, que son un puto póster da Superpop. Os pósteres da Superpop, todos se levaron para a casa de teus pais. Hostia, pero xa vivías ali, pero tías nunha esquina. É que, vaya mateáfora de mierda. Porque os tíos, pero que, queres me entender? Que tes nunha esquina. Si che gusta o chaval, gustache, porque está bueno, eso está ben. A ti tú, dirías que bueno está.
Mastúrbate pensando nel. Eso quítache moito A miña ferro. prescripción médica, como doutora Fuego, Dale, queres saber cal é? dale. Que che gusta o chaval, porque é guapo o cachondo, non imposibilita que te líes con outros. E el roce hace el cariño, e un clavo saca outro clavo. Ou como me gusta dicir a min, un pollazo ben levado, olvídase che José Antonio nun minuto, non vira. Vale? Si rimar era mellor, Ah, non rima. Entonces... Un pollazo ben levado vai o outro para o carallo. Non, tampouco rima moito. Sí, un bollazo ben lavado manda outro para o carallo. Entonces, eso é o que hai que ter en conta. E despois, se se pon gilipollas, cal é a nosa frase maestra? Block and run. Block and run. Acaba, como enfermera, como doutora, eu son enfermera e agora teño que dicir, mire, doutora, Sí. acaba de vir un señor que parteu un brazo e usted dixolle, pero vos te lo ven arrancando. Que lle reclaches? Coño, estou dicindo Nah, que fuera. non se amargue e que se zumba a outros A chavales. veces, cando vas ao doutor, o doutor está aí moito traballo e fala de que a enfermera que vos solucionan a máis. Eu o que che vou dicir vale, pensei. é que collas o WhatsApp e lle mandas un WhatsApp que che diga, mira, gustarme un montón, teño algo que facer ou deixo de romperme a cabeza. É un mensaje que é jodido. Pero, porlle este mensaje e despois, cada que che conteste, se non che convén, porlle ja, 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 e mandalle este vídeo. Era unha broma, que eu vim aquí. No, é unha mierda. É un técnico. Vale, pero escoita. Este vídeo vamos a e te meter. mandarlle isto, mandarlle esta frase, esperas un pouco e por mandarlle o vídeo. E entonces é como, no, estaba transcribindo este vídeo, deste tipo. O caso é eso que yo dixas ao tipo. Porque ao mellor faz, vou dicir unha cousa, ao mellor non é que se faga o despistado, que isto pasa nos moitos homens, senón que pensa, que carallo vai querer esta nada comigo, son un fracasado, son un inútil, non vale para nada. E andele no seu empanamiento de que non vale para nada, e de cubatas, e de ir velo negreira pola tarde. Non é verdade. E non se está enterando. Dillo, pero dillo claro. Dillo de verdad claro, é un home. Sí, hai que As metáforas, dificilmente as colle. Te lo digo yo. Que non... Non me pillaches un en tu puta vida. Jamás. Vale. Entón, dirlle, tú, pa aquí. Vale. Siguiente, Hembra querer sexo. Vale, iso. Siguiente consulta. Vale. Un saludo para Negreira, que me teñe moito aprecio. A unha rapaza do traballo gustáballe hai uns anos e agora pasa de min e abreu OnlyFans. A ver, eu creo que aquí as cousas non las deberían de mandar por orden cronológico. E con antecedentes, porque eu che Ou digo... ti aprender a ler. A Porque unha está rapa- bastante claro. Joder, no, pero a unha rapaza do traballo gustáballe hai uns anos e agora pasa de min... Joder, pero me gusta... E que ten que ver eso con que abrir o OnlyFans ahora? Que ahora ve que había mandanguita. Ahora abriu OnlyFans, é traviesa, me gusta. Eu quería esa Porque el travesura. pasou dela antes. Home, entendo que sí. Entendemos que el pasou dela cando ela quería e agora veño do revés. Pois xa está. Isto é unha explicación de lo que é el karma. Por eso hai que dicir a todo que sí. Por iso hai que sentarse nunha banqueta a esperar a que as cousas pasen. Porque a chavala dixo, que non me queres ahora, pois tranquilo que todo llegará. E ahora, E que OnlyFans é unha porquería. É enseñar as tetas. xa, pero... Que venganza é esa? Que pasa? Non te Que pasa queres enseñar del? comigo por mirar de todas as tetas. Que pasa del, mona? Non di. Sí, e agora pasa de min e abre OnlyFans. Pero OnlyFans? Non entendo que vai na ecuación OnlyFans. Eu tampouco. A ver, unha chica que antes lle gustabas, ahora pasa de ti. Eu creo que a pode reconquistar. Quero dicir... Hostia, claro, quitouse do traballo e agora ten OnlyFans. E non ten que ir traballar. Eso é o que lle dá envidia. Ábrete OnlyFans. Porque si cando eran compañeros de traballo, ela lle andaba detrás del, si el ahora se abre OnlyFans, volven a ser compañeros de traballo e aí pode ter unha oportunidade. E mandalle, oi, mira que estou en OnlyFans, ti que día subes contenido? Que tal? O martes Claro. é o día para enseñar a pirola. Sí, E vou che dir unha cousa, non é unha relación sentimental, pero si económica, porque ti podes te suscribir ao seu canal. E seguramente lle vexas máis as tetas que se tuveredes unha relación sentimental. E Doctora Fuego recomienda prostitución. ¡Vamos! No, hostia, pero tipo, meteos o que lle faga. É verdade. Vale. Outra consulta, vale? Estou namorado dunha dobladora e cada vez que a escoito nun anuncio, póñome quente, pero triste.
Como son eu da cabeza que estaba pensando que traballaba nunha empresa doblando cousas? Dobladora de chapa, de que existe dobladora? Que é ser dobladora? Non, unha dobladora. Actriz de doblaxe. Actriz de Así vas mal, non da follas en tu puta vida. É como se vas a un piloto de rally e lle dis ti que tiñas un tasio. É como é super faltón. Pois o que di, claro, é que cando escoitas a súa voz, ponse cachondo, pero ponse triste. Cachondo e triste. Así son todas mis pagas. A ver, o que tens que facer primeiro de todo é comprar todos os produtos que ela anuncia. E depois sacarte unha foto con todos e mandarlle. É dicir, por ti perdo a cabeza. E depois vai dicir que non e comes o que compraches. E se é actriz de doblaxe de películas? Cómprate a Jennifer López. A actriz que dobla, non? Non dixo que doblaba anuncios. Cada vez que escoito un anuncio doblado por ela... Nun anuncio, sí. Claro, que a mellor anuncia Larsa, por exemplo. Ou venga Yogures. Aí non podemos dixir marcas que non nos pagan. Central Lechera Portuguesa. Compra Central Lechera Portuguesa para diante e depois... O mellor ele chamalle namorado e é un tringli. Pero tamén é un pica. Así non me quitas nada. Quero dicir, todo enamorado, ai, por iso que está aí. No, pero tamén tendes esa... é un... Ai... Vale, pero tendes esa cousa de... A mí non é amor de todo, vale, pero estou sofriendo. A gana de foder tamén é dolorosa. Pois eu xa sei o que ten que facer. Sobre todo na punta do carallo. O meu diagnóstico que apaga a televisión, así non escoito os anuncios e non se pon triste e só está enamorado. Quédase que a parte boa. Bueno. Vale. Non, non te convence. Sí. Pois outra cosa, venga. É que é como se dices a primeira pasa de min o meu mozo, o tipo que me gusta que fago, pecha os ollos e non escoitas nada. Sí, soy. Vale, outra. A chavala, así en términos generales. Conoso, é de boiro. A chavala díxome que os homes teñen que bicar primeiro e que cando anda con rapazas o botan as sortes. O que? A ver se eu estou loca. Eu entendo que un tipo e unha tipa justanse, non? Pero non se bicaron nunca. E ela dille, no, é que me tens que bicar ti a mí primeiros porque eres o home. E el dille, hostia, pero cando te lías con mulleres, como faz? Ah, non, cando me lío con mulleres botámoslo as suertes, a ver quen entra primeiro. Entonces hai un bar de lesbianas no que están xogando a chinchimoni a ver a quen toca. Pa! 3! 5! É maravilloso. Sí. Ai, que locura, ahora quero ir a un bar de lesbianas a ver como van ese Como xoguinho. fa, verdad? Porque é moi romántico. Que problema hai por bicar primeiro? A chavala díxome que os homens teñen que bicar primeiro. Bueno, un pouco patriarcal e un pouco fuera de punto, pero se xo dixo ela, vente pa aquí. Que problema hai? Non. Tamén a veces facémonos moi os... Ai, no, que me entre ela. Ai, no, que me entre el. Ai, no, e a casa sin foder. Hai que poñarse as pilitas, que máis dá. No, eu non lle penso entrar. É como isto de, eu non lle penso pedir perdón. Pero que disparache lle ti na clavícula. Terás que pedir perdón ti. Pois si, a mí, é que eu que non vou dar consello, simplemente... Non te vas dar consello porque és igual que ela. Que por non entrar e quedas sin follarte a Brad Pitt por non... Ah, que veño el. Mentira. Faz así con todo. Con todo, pero con todos non. Pois nada, que me parece moi gracioso, non? Son tamén un pouco a excusa. En plan, ai, non nos liamos porque ti non me entrastes, pero cando estou con chavalas... Ah, no. O que dixe é que quer que el lle entre e cando lle entre facer... Bueno, pois a ver que me trae ahora Telejaita Vale. ahora. Sabedes que eu agora teño un soño, que é ser presentador de concurso. No, tes un soño que é ter un retorno. Xa, pero para eso me falta cartos. E para conseguir os cartos teño que ser presentador de concurso. Vale. Sobre todo presentador de concursos da Gallegas, que nunca dan o premio, e entón despois todo o para ti. presentador. Este concurso chámase Non o vas creer. Pam, pam. Ai, non estou con dormir. Chin. Non o vas creer, vale. En que consiste? Hola, Carla Núñez, dende Dodro. Sí, xa o sabes. Como que xa sei? Home, xa o sabes, que tu eches coller o coche para vir hasta aquí. Este é un concurso. Vale, teño que facer unha fantasía, ok. Benvida Galicia a... Olvidouxe o nome do concurso a segunda. Aquí todo vale.
Ah, non o vas creer! Ah. Hoxe estamos ca concursante Carla Núñez. De onde ves, Carla? De dado, hormona. Te dixen antes. Pois vai faltar aquí. Vale, En sí. non o vas creer temos dúas políticas. Hai dos comodines e un cabezazo. Quero o cabezazo xa antes de empezar. Vale, veña, ahora sí. Que edad tes, Carla Núñez de Dodro? 29. Ah, Estás a joder o... sí, xa non hai risas, cando dicimos la edad antes. Vale, Con que miñeches? A donde? Aquí ao concurso. Ah, con ninguén. Así me gusta, que veía sola para non repartir o premio, verdade? Bueno, vamos allá. O xogo consiste no seguinte. Eu vouche facer dúas afirmacións. Unha é verdadeira e outra é mentireira. Vale. Aprendín de Superpiñeiro todo. Vale. O mellor Mentireiro presentador de verdadeiro. concursos. Vale. Entón, unha afirmación é verdadeira, outra é mentira. E que tens que facer? Flipas, o sea, non vas creer. Dicir números. Del 1 al 10. Adivinar cal é verdad. Ah, vale, guai. A ver se un pillei, Ti, aquí, como me gusta decir a mí pilleiro, aquí se aprende jugando. Eu cando xogo xogos de mesa sempre lle dixo eso. Vamos botar unha para aprender. Hombre, aquí. E nos tríos igual. Vamos a ver. Vou cas dúas afirmacións. Os avións son blancos porque así son máis eficientes. Eficientes. Os coches eléctricos poden andar igual de rápido cara adiante que cara atrás. Cara a verdad. Unha das dúas é verdad. Os coches eléctricos, porque non andan nin para adiante nin para atrás. Non, Esa é a túa resposta? correcta. Carla Núñez, decidiu que é correcto. Dinos que os coches eléctricos poden andar igual de rápido para diante que para atrás. E iso é incorrecto. É que lle importa o avión si ser blanco. Sabes unha cousa? Que tampouco se dixe, é verdade? Que dices, inventeina. Ahora, home, non é certo. Blanco. E como? Os- Como é? O que? Que inventaste? O dos coches eléctricos. Digo, me estás inventando os que son de verdade. No, home, no. Vale, vale. Isto non sería sería pasapalabra. Que cando non queren dar o bote din escritor que escribió el libro Huiche Hongen Hongen. E a mellor vendeu 12. Os avións son blancos porque, flipa con isto, a pintura blanca pesa menos. A modo. Flipa. E como a pintura pesa menos, consumen menos Ai, Dios combustible. mío, hai que ir ao médico a pesarse de color blanco, logo. Non. Logo, por exemplo, Iniesta pesa menos que Eto'o. Por pigmentación. Seguimos aquí, non o vas creer, acaba de pasar un jato e tirounos a cámara, que vos parece? Tivemos que ir colocar a cámara, ben, que iba quedando pouco a pouco e foi como, me cago en mi vida, pues nada, pues estábamos raros. Pero bueno. Seguimos aquí, con Carla, de 29 anos de Dodro. Po Déjame ano de xa mal, son vos sabes, 30. ao final. Po ano son 30. E teño que ir a Chicolino, teño que chamarlle. É verdade, Chicolino, chama a ti, ó. Xa me ti me cago en... No Parlamento de Perú había que facer unha votación, a facían con papelitos, e depois contan os papelitos. Un deputado debuxou unha pirola. Ou, nun pleno no Concello de Baños de Molgas, un membro da oposición, o pleno era despois do día de Entroido, vomitou no pleno. Vale. Pode ser dúas verdad? No, unha é verdade. Vale, esta me la sei, Maripili. Onde é o Concello de Galicia? Baños de Molgas. Baños de Molgas, Entroido, Baños de Molgas, Entroido, Jometal, sí. De feito, non sei se non sería eu. Dudo máis no de oposición que no de Jomital. Sí, é que me extraña que un diputado se moleste en dibuixar un pene erecto e con pelos. Pois, que dixo dos pelos. Carla Núñez, dinos que un deputado vomitou, bueno, un da oposición vomitou nun concello en Galicia, e iso, para a nosa desgracia, é mentira. Oh. Un deputado peruano pintou unha polla. Pois, Estaba o tipo pasando e... con sus huevazos. Sí, a polla levaba os huevos. Vamos ca terceira. Aquí, en Non o vas creer, o concurso de moda de Todo Mal. Dinos... Vale, de moda. Sí. Imos facer hoxe nunca máis, pero ahora mesmo é de moda. Vale, sí. Ahora mesmo. A tope, estou a tope. Sí, xa te vexo, estás con ganas de acabar. Vamos ca seguinte. Veña. A CIA investigou a Castelao ¡Ah! ou a Hugh Jackman encanta a empanada de zamburiñas. Ai, Dios mío, onde comeu zamburiños Hugh Jackman? Ah, seguramente na boca. A CIA investigou a Castelao.
A CIA investigou a Castelao seguro. Sí? Sí. Esa é correcta para ti? Eso é 100% correcto. 100% ti crees Eu vin a CIA en Rianos. Non sei se non verías a túa tía. Así é eso. Pois a CIA investigou a Castelao. Iso é... ¡correcto! Non me lo puedo creer, deixo por dicir. Pois flipa. Wow. Vale. Non teño moitos datos tampouco. Pero Hugh Jackman tamén molaba que lle gustara a zamburiña, tío. Como che dixo, inventeinas. Sigo crendo que pode ser verdad. Así, verdad? Si alguén ve a Hugh Jackman que lle pregunte, impugnámoslo. Ou mandamos unha empanada de zamburiñas. É verdad. Hugh Jackman. Ou vou levar eu. Con besos. Ese é o que facía de Lovendo, non? Sí. Oh. O alto, guapo, fuerte. Vale. Pero non ten trator. Vamos allá. Seguinte pregunta. Ava Gardner invitou a perrear a Fraga, bueno, a tomar algo. E este díxolle que estaba moi ocupado, ou Megan Fox liouse con Martiño Rivas. Pois mira, o que che vou dicir unha cousa. Martiño Rivas liouse con Megan Fox, porque seguro que quería chegar a Hollywood así. A golpe de follar a Megan Fox. Sí. Non crees que pudo ser o meu, pois está buena, tipa. No, No, el foi no. por subir. Foi por puro traballo. El casi vomita e todo. Este é fuerte, eh? Ava Gardner era unha muller guapísima. No, pero foi... Ti eres un pouco a Megan Fox de IFA. Sabes que os produtos de Harry? Home, pois gracias. Un pouquinho, non. Poñede nos comentarios a quen se parece e depois son unhas risas. A última vez que fixemos eso, mandaronme a quen fora. A unha triunfita ou algo así, non sei. A Natalia. Non sei se Natalia ou outra, pero mandaronme así unha destas. Ah, eu creo que unha vez chamei Chanel. No, pero despois tamén a xente mandoume que me pareceu o destas del triunfita, non me acordo a cara. Ai, non sei. Non sei se sería a Gisela. Ah, sí, foi Gisela. Prefiero Megan Fox, a verdad. Sí. Pois seguimos aquí en Non o vas creer con Gisela e vamos a seguinte pregunta. O fulano que facía de Steve Urkel participou en Bailando con as Estrellas ou Tacho González agora ten un taller? Mira unha cousa. E ti parece normal dicir o fulano que... Ti ves a Paco Lodero e dicir o fulano que facía de non sei que... É verdad. Así non levamos un mestre Mateo, xe te dixo. Bueno, Pero é para darlle unha frescura á televisión. Vale, vou non facer outro. O subnormal que facía de... Vale, pero pilleite ese, Vale. vou consello para traballar de... como é? O gran actor Joe White que facía de Steve Urkel participou en Bailando coas Estrelas ou Tacho González agora ten un taller. A ver, caballero, No, a ver, señorita, profesor. queres un comodín? Sí, Comodín. comodín. Bueno, vou dar unha pista. Tacho González non colle debaixo dun coche. La que non me acordo cal é. Efectivamente, o actor que facía de Steve Urkel participou en Bailando con las Estrellas e ganoulle Belén Esteban. Acordaste cando Belén Esteban ganou de bailar? Que non bailaba un collón e Ganou de primeira. E villo, como ven polo cuarto un momento favorito da televisión. Que bueno. Como ven polo cuarto da gané. Aquí, en Non o vas creer, con Carla Núñez, Miley Cyrus mandoulle unha mensaxe a Pedro Sánchez ou Ana Quiro ceou con Paul Newman. Hostia, Ana Quiro. Sí, hombre, esa mujer era máxima. Ana Quiro lo que fuera. Lo que fuera. Ainda que fuera que fixo unha chorrascada. O que lle botes. Pois, a resposta é... incorrecta! Oh, pero gustaríame tanto. Miley Cyrus mandoulle un mensaje a Pedro Sánchez dicíndolle aquí mirar aí pola xente que hai moita pandemia. Sí. E dixolle Pedro Sánchez, tes toda a razón. Vamos ca última. Xogas todo polo todo. Os 50.000 euros nesta pregunta. Eu sabía que había primo. Entón, agora poñemos Díxome serio. o director. Vale. Vengo por aquí e dime hai 50.000 euros. Pa ti ou pa min? Depende se ganas pa ti, se non pa min. Vale, vai ser difícil, non? Aquí, en Non o vas creer, última pregunta. É moi sinxela. Estamos yo poñendo pa xente... Isto podría hasta... A onde hombre e mujer se di viceversa ou acerta isto. Paula Vázquez presentou Luar Sí. ou Scarlett Johansson presentou un programa de rallies. De rallies.
Esta é a última pregunta de non o vas creer, Ya. por 50.000 euros en xogo, Pero Carla escoita. Núñez. A ver, coita. Paula Vázquez presentou Luar ou Scarlett Johansson presentou un programa de rally. Pero existe o rally fora de Galicia. O rally, sí, moito. Ela é de ascendencia sueca, unha das probas do circuito internacional de rally. Que hai moito rally en Suecia. Ah, vale. Hai rally en Suecia. Moito rally en Xa é moito Suecia, frío. porque fano na neve. Ah, E é un rally espectacular, chulísimo. madre mía. E Scarlett Johansson é sueca. De ascendencia. Nada, eso é mentira. Non, é verdade, 100%. Eso é mentira, e vou dicir que é mentira porque non ten pinta de sueca. No, que non terá outra cousa, pero pinta de sueca. Así que vou dicir Paula Vázquez. Paula Vázquez presentou Luar. É máis probable eso que Scarlett Johansson sea sueca. É que sueca é, coño. É que está usted dudando da parte que non hai que dudar. Presentou rallies ou un programa de rallies ou non? Paula Vázquez. Presentou Luar ou Scarlett Paula Johansson Vázquez sabe falar presentou... gallego. Aí está a dúda. Ou Scarlett Johansson presentou Mississippi de Garras. Paula Vázquez. Por 50.000 euros. Sí. Marcas Bueno, Paula no. Vázquez. No, por 50.000 euros no, pero vou ter que dicir que sí. Última respuesta. Veña. Paula Vázquez Vamos. presentou Luar por Acabo. 50.000 euros. Por 50.000 euros lle pagaron por presentar o ar. Quen lle dera? Tanto non sei. Ainda estaba ali. Pois, imos resolver. Paula Vázquez presentou Luar. ¡É correcto! Ole, 50.000 euros para mí. Sí, vou comprar o tractor, vou prender o lume e basta. ¡No! Meu tratorcito! Ai, Eu que levo. Que? Que ganei. El aplauso desta gente, eu que sei. Sempre admitis o mismo, que non vou querer que me fagas máis xogos. Uns cascos. Os carros son meus xa. Ah, vale. O vaso de tubo que vai ser o premio que se vai dar en Galicia Visión. Eres a primeira gañadora de Galicia. Hasta que cho quiten, eres a persona que vai Pero está vacío. Pero lo vamos a llenar con... Ilusión e esperanza. En el club de los pereros. Vamos a encher hasta arriba. Bueno, pois... Gostouche o concurso? Moito. Eu Gostame creo- máis que o premio. Sí. Aos nosos seguidores, por favor, chicoritas, decidnos se vos gustan os concursos, porque levamos feito 3 e ninguén di nada, e ao mellor non parecen unha puta mierda. E, non, e tamén é Pero tontería. estamos aquí a pasalo ben nós tamén. Si que ti pasas chiro ben. Eu, bueno, non. Pois por eso digo, que por lo menos que pasen ben eles. Non, o importante é pasalo ben nós, e se non, pois está o por dos para ir máis rápido e saltar todo. Eu escoito por dos os vídeos de arregla isto, arregla aquilo, sabes? E Que... despois non sabes os pasos, porque... Pero non o sei moi rápido. E cando vean o fontanero e me di, que probaches? Probei aquí tenemos Bueno, pois deixámoslo hasta aquí esta semana casi, non? Prepárame para a despedida, Veña, porque pero- algún día saliranos. Prepárate para a despedida. Vamos a poñer o premio este no medio. Bueno, por min, xa está... Bueno, que ti sempre me dices que hai que dicir o de seguídenos Sí. nas nosas redes sociales, en Instagram, en TikTok, en YouTube, en Spotify. Temos que vir en Spotify, Quero meterlle unha cousa máis. Dime de Spotify. que vin que temos un montón de estrellitas. Que a xente nos valora. Ah! Sabes, que che pon estrellitas, podes valorar o podcast e tal. Pensei que tiñamos metidos aí, eu que sei, a Juti, a Boyan, así estrellitas, que iban de estrellitas e depois non... No, pero un montón de xente nos dou estrellitas, así que moitas gracias, porque nunca pedimos esos rollos. Dádenos estrellitas, por favor. Estrellitas e me gustas, e é como, hostia, pois mira que igual, porque eu escoito podcast que sempre están a chorar, dádeme estrellitas, que é guapa, que che dan €1 por cada estrellita. Se dan euros por estrellitas, dádenos estrellitas. Estaría ben. Estrellita, donde irás... Pois tiñamos unha che delas. Acabaxe. Sí, Quero que dixas unha cousa, Que que queres unha que diga? frase. Tens que dicir. e por que non diste? Porque tens que ser ti. Síguenos en Instagram, en TikTok, en YouTube, en Spotify, ou se non, puñetazo na jorxa. Vale. Vale, entón, eso, que nos sigades en todas as nosas redes sociais, vale? Instagram, TikTok, Spotify, YouTube e... Non vas cati tú. Que nos sigades en todo, ou senón damos un puñetazo na No. jorxa. Síguenos en YouTube, Instagram, tal, ou se non, puñetazo na jorxa. Acusativo. Que les entre miedo. E se non, non nos siguen. Que a xente está moito a... Sí, xovi, xa me gustou, fuera. No.
Seguir. Vale. Seguídenos en Instagram, TikTok. Te que dar, espera. Seguídenos no noso Instagram, TikTok, ebooks, Spotify. Di dúas e xa está. Entón joder, xa está, vale. Seguídenos no noso Instagram e YouTube. Vou dicir todos, mira. Seguídenos no noso Instagram, TikTok, ebooks, Spotify e YouTube, ou senón, puñetazo na Jorge. Eu creo que así, se non se animan así, xa non sei que vai facer. Por mí xa estaría... Xa seguís? Pero por que o faz tan mal, joder? Joder, macho. Aí está. Xa seguís? Xa seguís. Club das penas.